Etelvino, que era de profesión ferreiro. E ao encontrarse o Etelvino díxolle: profesor, que é iso da democracia do que se fala tanto na radio e na televisión? O Basilio di no relato: eu que levo toda a vida utilizando a palabra como única ferramenta, non estou moi convencido do que iba a ser, e a parte de que o cura falaba mal dela desde o altar. Por tanto, aí é o que define unha das cousas fundamentais. Había iglesias que ten utilizado toda a súa vida a palabra como ferramenta. Pero o Basilio, mal que ben, foi explicando ao Etelvino o que pensaba que iba a ser a democracia. Unha vez que acabou o Etelvino, di Basilio, magnífico relato, sei que botou a mão hacia a cabeza, reinou un pouco nela, levantou para arriba algo a pucha e dixolle: profesor, eu iso xa o sabía, pero non o tiña pensado. Vedes a outra cousa que ten feito Bieito Iglesias: facer pensar a todos os seus alumnos e fer pensar os moitos escritos e conferencias que con moita fogosidade se explica. Bueno, ir elixiu o mellor que se pode elixir na vida, onde eu tamén estou nese territorio. Sei que hai que definir a vida en territorios. Eu fundamentalmente penso que hai dous: instalarse na cuántitas e traballar para ter moito, vivir para ter, ou ter para ser. Eu penso que é onde está, e iso penso que é o mellor dos territorios, e ese territorio é o que trata, moi difícil, pero é o que trata de humanizar o outro, que non é pouco. Eu deixo xa a súa palabra fogosa e espléndida, que vai partir dun libro que eu tiña para editar a nosa terra, que foi cando deu en quiebra, e logo tuvo unha serie de antes contaba un café abaixo, o ouro de Ourense. E ten a palabra. Moitas gracias. Gracias ao meu presentador de tocayo, que efectivamente Benedictus é o sum, pero en Ourense, en Ourensano, eu fui efectivamente Bieito cando, por influencia lingüística, é porque lín un relato, un poema medieval que se titula Do Bieito ao Meduro, que é, por certo, un poema pornográfico, pero aí lín o nome de Bieito, entón adoteino e teño no carnet de identidade hoxe en día. Pero efectivamente a miña identidade policial, a que che dan na comisaría en cando naces, ou cando naces do carnet, era Benito. Pero en Ourense nunca nos chamamos Benito, eu sempre me chamei Vinito, ou mellorito Vinitín. E ademais, como se dá o caso de que, porque, como sabes, o nome de Bieito, que significa bendito, Benedictus, poñíase en Galicia os nenos que eran, cando as familias eran numerosas, cando nacías en sétimo lugar, porque había moitas probabilidades de que foses un bebesón. Entón, para prevenir o malditismo, poñíase entón Bieito, para curarse Benedictus, para curarse a saúde, Benedicto ou Bieito, non? Pero, no meu caso, chamome por preguiza familiar, o meu avó era Benito Iglesias Puga, o meu pai é Benito Iglesias Nova, e eu son Iglesias Araújo, é dicir, que simplemente non somos todos. Entón, por eso sei que o meu avó era o señor Vinito, o meu pai foi Vinitiño, hasta que eu nací, e depois eu herdei o Vinitiño, e foi Vinitiño hasta os 16 anos. Pero comí, porque en Ourensano non hai ferreiras, hai cirdeiras, non hai pereiras, hai pireiras, non hai vendima, hai vindima, non hai veciños, hai veciños, e, por lo tanto,
o que hai é o San Benitiño da Covarruba, non hai... Entonces, primeiro fomos Benitos e agora somos dieitos. Bueno, gracias a ti, gracias ao Ateneo, que efectivamente este local recordaba moito a algunhas salas do Liceo Europeo Ourensano, que é unha institución benemérita que temos na miña cidade, que por certo sairá despois nunha foto, e que desde o século XIX é o lugar donde as clases ilustradas de Ourense se reúnen para falar e para asistir a concertos e para disfrutar da cultura. Falar en Vigo, falar de Ourense en Vigo, efectivamente é unha redundancia, porque eu lín hai uns anos, non sei se xa o dato está actualizado, que había 80.000 persoas na área de Vigo que naceran na provincia de Ourense. Pode ser, porque eu de novo coñecí un montón de persoas que viñeron a traballar a Citroën, veciños, que viñeron poñer un bazar de mobles, que viñeron poñer unha carnicería, poñer un bar, e naturalmente están todos os escritores, a nómina de escritores ourensanos, Méndez Ferrín, Carlos Casares, en fin, a profesores, Alonso Montero, editores, aquí estás de exemplo, que viñeron para Vigo, empresarios, presidentes do Celta, como Gómez Araúxo, e mesmo políticos. Un tal, hai un degusteiro do concello dos meus pais e avós que era o dirigente de izquierda republicana do Partido da Azaña en Vigo, que era Carballo Vázquez, que foi concelleiro do municipio de Vigués, que foi inmolado na Guerra Civil, pero logo posteriormente estivemos aquí a un alcalde, Manuel Soto, un dos seus concelleiros era Carlos Núñez, que é fillo de Albino Núñez, que antes un profesor republicano, un mestre republicano de Ourense, que tamén era pai dun profesor que citaches meu, Albino Núñez, e avó, este Albino Núñez de Ourense é avó do Carlos Núñez, músico, e mesmo agora Vigo está gobernada por unha tenente de alcalde que se chama Elena Espinosa Macana, que é ourensa. Para todos os ourensanos, cando oímos a palabra Mangana, acordámonos dun dos coches de viña numerosos que había na provincia que comunicaban a capital coas vilas, que era Autos Mangana, desa familia procede a esta persoa, pero eu particularmente recordo cando a vexo nas noticias, acordo sempre dun tío seu, que era o doutor Mangana, que foi o que me atendeu a mí e que me salvou a vida durante o andazo de polio do ano 1958, porque eu tiña 13 meses e chegou o andazo unha daquelas epidemias de polio terribles, cando non había ainda vacina. Existía xa nos Estados Unidos, pero aquí non houve vacinación universal ata o ano 1974, e entón no ano de Autos, no ano 1958, solamente se vacinaran un certo número de persoas, curiosamente, de ámbitos moi diferentes. Por un lado, os fillos do réxime, por outro, os traballadores das empresas do Estado, que o tempo eran moitas, casteleiros, embalses, etc. E logo, como había un ministro teóricamente social do réxime, tamén distribuíu algunhas vacinas a través do auxilio social os xitanos ou persoas vacinadas, pero os que non éramos nin fillos do réxime, nin fillos do traballador dos peares, nin do embalse, nin xitanos, colleunos o virus, que por certo ten un nome precioso, é Valquiria, porque se chama Brunilda, porque imagino que algún virólogo que o estudou acordouse da Brunilda wagneriana, que é o modelo no que se inspira a vela adormecida do bosque, e que efectivamente está no medio dun círculo de lume, e o síntoma da polio era un coma febril espantoso, sobre todo en Ourense, que non había os medios que se ven nas películas americanas, os pulmos de aceiro e demais, e entón este doutor Mangana, que era un home heroico, que loitou contra a epidemia sin apenas medios, casi sin antipiréticos. Afortunadamente era no inverno, en vez de febreiro, moi frío, e entonces as fontes de Ourense estaban congeladas, tiñan unha capa de xelo. Isto chamase en ourensano lazo, entonces collíase esa auga, botábase nas bañeiras, entonces o antipirético que tiñamos era bañarnos en auga congelada para baixar a febre. Bueno, eu estaba xa en coma febril, e o doutor Mangana
dixo aos meus pais, bueno, se non desperta en 5 ou 6 horas, pois non hai nada que fazer, pero a 5 da mañá despertei, e como tiña 13 meses e estaba aprendendo a falar, pois saiu unha palabra trizada, unha palabra mutilada, que era izo, non? Entonces, claro, se meus pais fosen persoas neumáticas, que dirían de risco, é dicir, espirituais, pois seguramente pensarían, bueno, o rapaz estivo nas extremas da morte e viu eso que dicen que ven os moribundos un pasadizo, non? Cun fogo a fondo. Pero, meus pais, que eran máis ben espíritus máis chegados á idea, á materia, que o neuro, o espírito, pensaban que tiña fame todo ser un cacho de chorizo. Entón, cada vez que vexo a profesora, digo a tenente de alcalde Espinosa, acórdome do chorizo que no que me falaron meus pais, porque eu tiña 13 meses e evidentemente non teño ese tempo. Bueno, vamos a empezar o recorrido cun emblema de Ourense. Sabedes que en Ourense dice aquilo de horneros xa de pequenos para estimular o orgullo patriótico e localista. Dicelle 3 cousas en Ourense que non as hai en España: o Santo Cristo e a ponte e as burgas fervendo agua. Aquí temos o primeiro emblema, que é a ponte, que Florentino Coavillas define como romana dos seus fundamentos, gótica e episcopal nos arcos, e moi século XIX nos apartadeiros e peitorís, porque efectivamente sufriu varias reformas e o único que ten de romana é a base de abaixo de algúns arcos, pero os arcos son medievais e o que é a parte de arriba, os peitorís e os apartadeiros son do século XIX, porque no século XIX houve unha transformación básica, fundamental en Ourense, que ten moito que ver con Vigo, e é que se inaugurou a estrada Vigo-Villacastín. E entón a estrada Vigo-Villacastín pasaba por esta ponte do lado da marxe esquerda da ponte, da marxe de esquerda, pero no sentido das augas a dereita. Ainda era o concello da Ponte Canedo, porque pasou como Vigo, que absorbeu Bouzas, non? Ourense tamén absorbeu a marxe dereita toda no ano 1948. O concello da Toral, a marxe dereita do río era Ponte Canedo, e era un concello aparte. Ourense tiña na porguerra 40.000 habitantes, que estamos falando de unha cidade pequena, non? Entón, no século XIX pasa esta estrada Vigo-Villacastín, e surtiu dous efectos. Urbanizou a parte do río da Ponte Canedo, que apareceu o barrio da Ponte Maior, onde eu nací, non? Efectivamente, que comentaches que eu nací na Ponte, e son pontino, máis que ourensano, non? Eu, se tuvera que facer unha tarxeta de visita, poñería dos versos dun trovador medieval que é Pero da Ponte, que di: dona do corpo delgado, en forte ponte eu fun nada, non? Eu tamén fun nada, pois aí ao pé desta ponte, e son pontino, non? E entón, esta estrada logo pasa polo centro de Ourense, chamábase do Progreso, que é un nome moi século XIX, e ao redor, nas marxes deste Progreso, apareceu toda unha burguesía comercial rasteira, porque o que pasaba en Ourense no século XIX é que era un océano de labradores, non? 80-90% da población rural. Entonces a cidade pasaba ya algo parecido que pasa nas cidades sudamericanas, que chegas a alguna cidade de Venezuela, resulta que todas as tintorerías eran de portuguesas, digamos por caso, todas as panaderías, todas as ferreterías asturianas, bueno, pois en Ourense, todas as ferreterías eran de Taramundo e de Asturias, e casi todos, 99% dos comercios eran de zamoranos, leoneses, castellanos e da riojano, da Sierra de Camelos, non? É dicir que, por suposto, os constructores que edificaron e os contratistas de obras que edificaron esa rúa eran catalás. Serra Pullols era un arquitecto, Queralt era outro, e o contratista de obras era un tal Reverter, que un descendente dele, Estanislao Reverter, foi un astro dos rallies do automobilismo nos anos 60, non? Bueno, é dicir que a cidade, a capital, na época da restauración, sobre todo con Alfonso XIII, sufriu un ensanche modernista, digamos, e todas estas casas importantes, por poñer un exemplo, a casa de Simeón García, que aquí é coñecida porque na rama da familia fundou o Banco Simeón, que procede desta familia Simeón, procede da Sierra de Camelos, na Rioja, igual que tamén a familia de Olimpio Pérez, que fundou o Banco de Santiago, tamén eran riojanos, é dicir, dous dos bancos galegos emblemáticos eran de inmigrantes da Rioja, non? Bueno, pois en Ourense, Almacén Simeón García, que despois veremos un edificio, pois era unha das casas que aparece aí, que aparece moita máis,
Felipe Santiago, outros que nós en Ourense chamamos maragatos, porque en Ourense chamase maragatos a todos os forasteiros, pero realmente maragato só hai un, o resto todo son de Zamora, de Villar de Campos, de León, etc. E esta rúa central pasa por todo o centro, chega desde a Ponte Romana ata o Xardín do Posío, que este é o extremo norte da cidade, o Xardín do Posío é o extremo sur, e é a gran arteria de Ourense, é a gran, do século XIX ata hoxe, foi a gran arteria de Ourense, aínda que no 20 apareceu unha rúa paralela, que é a Rúa do Paseo, que completa esta circunstancia, esta figura dunha cidade que é unha cidade itinerante, porque Ourense naceu, vamos pasar así, naceu non onde o río Miño, que a pesar de que o río xa é fundamental na cidade, e de feito, eu nací ao pé do Miño, e creo incluso que eso confire carácter, porque se naces ao pé do mar, seguramente, por aquilo de que o mar sempre recomenza, la mer, toujours recomence, que di o poema, pois se naces ao pé do mar, a tua filosofía seguramente é a do eterno retorno, no nietzscheano, pero se naces ao pé do río, estás condenado a ser presocrático, estás condenado a decir con Heráclito todo pasa, e esta é a lección que aprendemos os que nacemos ao pé do río, pero esta é a cidade moderna, a cidade romana naceu realmente non no Miño, senón que naceu na Burga, Burga por ben de Burca, que significa pía en latín, é dicir, naceu ao pé dunhas augas quentes, nunha encrucillada de camiños, porque efectivamente hai un ramal da vía da Foito de Braga a Astorga que pasaba por ali, e logo hai outro ramal que comunicaba o Braga co convento bracarense, o que nós pertenecemos, o convento lucense, por norte de Galicia, que pasaba precisamente por esta Ponte Romana, onde agora vai o Camiño de Santiago. Entón, e aparte deste cruce de camiños, estaban as caldas, que as aguas quentes, que en Ourense, aparte da Burga do centro, hai outras moitas por pé do río, que desproveremos, e entre os romanos, evidentemente, aquí encontráronse na súa salsa. A cidade de Ourense é unha cidade fundada, por lo tanto, na época romana, e aquí temos a Burga, e ao lado da Burga temos un esgoto, da primeira orensada que coñecemos, que é Calpurnia Habana, que dedica a ninfas, un esgoto, porque as ninfas, as augas termais da Burga, a curaron, e entón aparece aí Calpurnia, Habana e Eboso, é do século II, polo tanto, vemos como xa Ourense está moi romanizado, porque o prenome, Calpurnia, xa é típicamente romano, é a muller do César, sin embargo, o cognome, a Habana, a Eboso, refírese a unha tribu, polo tanto, trátase dunha indígena, digamos, romanizada, e aí estamos no que é a Alba de Ourense, aí naceu a cidade, con un pequeno núcleo que iba desde a Burga ata a Praza Maior, xa uns centenares de metros, é bastante lonxe do Miño, e entonces, posteriormente, nos séculos posteriores, botouse a camiñar, por eso dicía que é unha cidade itinerante, a diferencia de Santiago, que é unha cidade que nace como un corazón na catedral, logo vai alrededor, collendo músculo, Ourense naceu a cidade ao pé das Caldas e botouse a andar cara ao Miño, primeiro no século XIX, xa no século XVII, a través do Rolo de Santo Domingo, que ao tempo se chamaba Corredoira, e chega ao Parque de San Lázaro, despois no XIX a través da Rúa do Progreso, e no XX a través do Paseo, e entón sí que se completou o dibuixo actual da cidade, que é unha cidade que está entalada entre varias montañas tutelares, o Monte Alegre, Santa Mariña, Castro de Beiro, o Monte de Piñor, e entre unhas aguas termais e o río Miño, aínda que no século XX a marxe dereita do río, que é o barrio da Ponte Canedo, se converteu tamén nunha rúa, urbanizouse, e hoxe en día é prácticamente un tercio da cidade, pero cando eu nacín ainda era un arrabaldo, o arrabaldo do norte, digamos, de Ourense, e, bueno, estas Burgas históricamente, agora teñen ali, hai unha piscina, podes nadar, sempre que sea tan impúdico como para bañarse no medio da cidade, que pasan os coches por cerca e vete todo o mundo bañando, pero non pasa nada, é unha playa, digamos, urbana, unha piscina urbana, pero hai tamén un espacio moi bonito que organizou César Portelo, o arquitecto, e, bueno, están cuidadas, pero históricamente isto é un sitio que servía os raxos da Burga, que é como se chamaban en Ourense os mendigos, así os pobres que iban ali a quentarse,
Ourense servia para deplumar as aves, cando collías un polo, metían na auga a 60 graus, e xa prácticamente lle saían as plumas, non? E logo, cando veo a moda dos callos madrileños, pois palaban os callos, non? Entón, digamos que non, por suposto, non se aproveitaba ni como calefacción, ni como nada. Seguimos coa cidade romana. Aquí estamos nun dos, quizá, dos records máis bonitos de Ourense, non o máis bonito, pero este chamase, bueno, a dereita temos o que era un pretorio romano, agora é un pazo renacentista con posteriores añadidos medievais e incluso barrocos, donde actualmente está o Museo Arqueolóxico Provincial, pero antes foi o Curral do Bispo. Este foi o Pazo Arzobispal ata o século XX. Logo está a escalinata que nos leva a Santa María Madre, unha igrexa do século XVIII que destruiu un anterior medieval que a súa vez xa destruíra a primitiva Catedral de Ourense, que foi derruída nunha invasión musulmana alrededor do ano 700. Entón, non sabemos como era xa unha catedral dedicada a San Martiño de Tours, igual que a actual. Era a catedral que Otero Pedrallo decía que era a alba do Evangelio en Ourense. Claro, actualmente, pois, o que vemos é este espacio urbano que é moi bonito. Vicente Risco decía que se te posa aquí é como estar no patio do Podestá de Padua. É certo, ten certo parecido, non? Hai varios lugares de Ourense que son italianizantes, non? Ou o mellor é que nós, os ourensanos, pois, nos vemos así, como italianizantes, pero eu creo que sí. Eu que incluso nas novelas de Banco Amor recordan moito as películas de Fellini, de Abarcó, por exemplo, e hasta a política ourensana é moi italiana. Quero dicir, antes estaba unha especie de Berlusconi, e agora está unha especie de Pepe Grillo. Bueno, sí. Bueno, aquí estamos, seguimos na Praza Maior, porque aquel era un rincón da Praza Maior. Aquí abaixo está o Concello. Esta parte da cidade sigue sendo a cidade romana e a cidade sueva, porque Ourense tamén foi, durante o Reino Suevo, unha residencia secundaria dos reis de Braga. De feito, a razón pola que Ourense, en lugar de ter unha catedral dedicada a Santa María, que é o normal en casi todos os sitios, ten unha dedicada a San Martiño, di a lenda que é porque un rei suevo tiña un fillo enfermo e entón mandou traer unhas reliquias de San Martiño de Tours, e entón, como o fillo curou, edificou unha catedral en honor de San Martiño. En Braga hai, efectivamente, unha catedral de San Martiño que foi edificada por o mesmo rei suevo, así que o de Ourense sería un duplicado do que pasou en Braga. Tamén é certo que o bispo e o factotum da religión cristiá no Reino Suevo de Galicia era un señor que era Martiño de Dume, un bispo de Martiño de Dume, o autor dun libro que se chama De Correctione Rusticorum, que tamén era compatriota do de Tours, porque tanto San Martiño de Tours como San Martiño de Dumiense de Braga viñeran os dous da actual Hungría, da provincia de Panonia romana, e, por tanto, seguramente o que lle meteu na cabeza o bispo suevo de que o santo de Tours era moi milagreiro, pois foi o Martiño Noso, non? Había os martiños e ambos húngaros conspirando para que Ourense se vinculase ao Imperio Romano do Oriente, porque, como sabedes, o reino suevo convertiuse ao catolicismo antes que o resto dos visigodos, e nós éramos, se fora na época moderna, diríamos que xeopolíticamente éramos un portaavións do Imperio Bizantino no medio dun océano de arrianos heréticos, visigodos. Bueno, eso explica as relacións que había entre Galicia e Oriente, as viaxes da monxa de Xeria, etc. Ali arriba, na parte de arriba, está o Espolón, eso veremos máis adiante en detalle, que era un mirador no que se situaba a boa sociedade ourensana naquela época, pero como máis adiante vamos ver un bar que está aí, pois seguimos. Aquí está o bar. Este bar está na parte de arriba, no que chamamos Espolón, e é unha especie de balcón ou mirador sobre a Praza Maior. Este bar, creo que na forma que está aí, está pensado desde hai 2 anos, pero puxeme por o nome, Trampitán, recorda a un personaxe do Ourense de final do século XIX e principios do XX, que era un torillo que se chamaba Don Juan de la Cova Gómez, e que era un inventor de cousas raras, extrañas, e entón se inventou un idioma que só non entendía, por suposto, e escribiu un montón de obras en castellano, algunhas, pero outras en trampitán, que naturalmente son ilexibles.
Bueno, este Don Juan de la Cova Gómez, pero bueno, escribiu unha chea deles, de feito, el, en todos os libros, unha das cousas máis simpáticas é que sempre pon unha entrada na primeira página onde di: el autor tiene a su favor muchos títulos ocultos por infames envidiosos, ¿no? E efectivamente, escribiu a mellor 180 obras, todas disparatadas, ¿no? Pero tamén se dedicaba a arte, por exemplo, a escultura, ¿no? Nunha ocasión encargaronlle a un párroco da freguesía de Ourense, da San de Ourense, encargoulle facer un San Roque. Entón o home fixo unha talla bastante aparente, pero esqueceuse de facer o can. Entonces tivo que facer un can rapidamente improvisando, e en lugar de madeira que lle daba tempo utilizou o carol, o tubérculo dun nabo. E entón efectivamente quedou ben, pero o problema é que ao ser unha materia viva, pois o can iba minguando, ¿no? hasta alcanzar proporcións liputienses, e entón, claro, o párroco viuse obligado a escoller entre a hipótese do milagre ou da fraude, ¿no? Que optou por a segunda hipótese, ¿no? Bueno, este de Xoán de la Cova Gómez poño como un exemplo de unha institución en Ourense que son os torinos, ¿no? Porque este é un máis destacado, digamos, porque este ten hasta un texto de Valente, de José Ángel Valente, moi bonito, que se chama El hombre que tenía un ángel en el cielo de la boca, ¿no? Porque él moitas veces chegaba ao café e dicía: bueno, estou escribindo unha obra de teatro, pero salí unha ópera. Entonces, claro, os contentos dixen, abrían a boca e dixen: no, hai que terse aí no ceo da boca hai un anxo, un músico, e entonces, claro, eres incapaz de escribir algo que non sea cantable, ¿no? Bueno, entonces, aparte deste Toriño, pues hai unha recua de, bueno, Ourense, como era unha cidade pequena, digamos que os personaxes son coñecidos por todo o mundo, non? Entón, pues, na miña época houve loucos, pues, había un tal capitán Bombilla que se paseaba polas rúas e levaba bombillas en lugar de as condecoracións. Era como Brezhnev, pero en lugar de medallas levaba bombillas. Ou hai un caso que conta Vicente Risco na súa biografía, moito máis espectacular ainda, que era unha señora que nunha aldea pegada a Ourense, pois, unha pena xa, unha señora de idade, de repente deprimiuse e empeñouse en matarse, suicidarse tirándose a un coche, cousa que era casi imposible na época porque pasaba un coche cada semana. E entonces, afortunadamente, tuveron tempo de levarlo a un exorcista, pero cando o exorcista avalou en condicións e lle deu un vomitico e tal, por fin a muller arrancou a falar e dixo: soy castellano. Porque sabedes que cando un está posuído por ínculos e súcubos, a primeiro síntoma é que se falan linguas extrañas, non? Entón, esta muller, por suposto, a parlante na lingua, pois, sabía que soy castellano. E entón, aí se descubriu que o problema que tiña era que estaba poseída por unha alma cándida que, por desgracia, pois, digamos, cando eu tuve un accidente, matouse un señor en Palencia, entón saiu voando e foi caer a unha aldea de Ourense e meterse no corpo dunha abella, e entón, claro, nin se acostumbraba ás comidas, nin ao clima, nin ao cambio de sexo. Entón, decidía tirarse ao coche a ver se así volvía a Castilla. Era, bueno, entón, este tipo de personaxes pois animaban a, bueno, e ademais estaban integrados, por suposto, na sociedade, e non estaban no manicomio. Hai que decir que Ourense ten unha gran tradición psiquiátrica, porque o doutor Cabaleiro pois era unha eminencia, e tiña ali un psiquiatra, o psiquiátrico en Toen, e unha das súas discípulas é a doutora Ochoa, que se fixo famosa por aquel programa de divulgación sexual na televisión. Bueno, este Alameda, efectivamente, cando aquela estrada de Villacastín Vigo, cando ao pasar polo centro de Ourense, encontrouse un hospital de San Roque, destruíron un hospital, non? O único que queda de vestixo é un barrio ao lado que se chama Salto do Can, pero é un error, en realidad é Santo do Can, non? E fixose unha Alameda, pois, con ferros, aí temos con forxados, motivos Arnubó, sería imposible facela sin un belga que era Maligre Parmentier, que veu poñer unha fundición Ourense, igual que na época que houve en Coruña Borenburger, en Vigo Socorro, pues, houve a época da fundición. Entón, este Maligre Parmentier, que, por certo, eu recordo de neno porque a cidade de Ourense, en lugar de funcionar polas campás da catedral, funcionaba por a fundición da fábrica de Maligre, é dicir, que oías unha sirena en toda a cidade e de repente asistías a unha escena da China de Mao, que era un montón de obreiros en bicicleta, coas peleiras do pantalón refucidas, para agarradas, que volvían a comer a casa, non?
Bueno, entón, este é un exemplo, un palco de moitos que quedan na Alameda, que se debe á Fundación Maligne Parmentier e ao diseño dun arquitecto de Beariz que traballou autor, ou polo menos coautor do Centro Galego da Habana e do Hotel da Toxa, que é Vázquez Gulías. Entón, Vázquez Gulías nesta Alameda ten moito protagonismo porque en Alameda temos unha fonte no centro que esta foi traída do Seira, por tanto xa estaba feita. A esquerda está o novo Pazo Arzobispal que fixo a final do século XIX, que era alto, un arquitecto daqueles catalás. Pero na parte dereita hai tres edificios emblemáticos que son de Vázquez Gulías: o antigo Hotel Barcelona, a Casa Santos Junquera e a Casa Román, que vamos a ver agora seguramente alguno deles. Bueno, este é o conxunto da Alameda, como era antiguamente. Na parte de arriba vemos un pazo do Caballadares, que é onde está o Liceo Recreo Ourensano actualmente, e nesa zona, no baixo, o que había era, isto concentraba na época da Belle Époque todos os cafés cantantes de Ourense. Sabedes que Ourense era unha cidade que tendía a frivolidade, hasta o extremo de que Vicente Risco, que era un señor de orde, un político conservador, pero cando era novo, escribiu unha oración que se chama Madonna Frivolidade, o sea, que é unha oración a frivolidade, porque, en efecto, os ourensanos, pois, por lo menos, o tópico, así o di, Blanco Amor, repito, Blanco Amor di, lo propiamente ourensano es no permanecer mucho tiempo en la gravedad. Y efectivamente, aquí había o café moderno, o café regio, que durante a República se cambiou por riego, ¿no? Pero eran os cafés cantantes, por donde viñan unha caribeña a cantar a Iva Mainés, as cupletistas, as maquietistas, utilizamos unha palabra italiana, os caricatos e imitadores que eran maquietistas, de maquieta, que significa caricatura, e era a cidade festiva, digamos, daquele momento. Ahora a ver se vemos un detalle de unha casa. Esta é a Casa Román, que é unha das que fixo Vázquez Gulías, que ten un chaflán moi bonito, circular. Daqui a familia daqui saiu un señor que se fixo famoso, non como farmacéutico, ainda que era farmacéutico de estudos, senón como cineasta, que foi Toni Román. Toni Román, antes da guerra, fixo un documental que está perdido, que se chamaba Canto de Migración, no que está basado en el relato de Castelao, feito con o estilo de Buñuel e das Lourdes, feito con actores non profesionais, cos criados e caseiros dun pazo que se chamaba Pazo de Malvedo, e esta película na guerra estrenouse uns días antes de estalar a guerra, pero perdeuse na voráxine e nunca máis se recuperou. Hai pouco Pepe Coira, un dos irmãos Coira, que coñecedes por os seus éxitos das series de televisión, Hierro, etc., ou a de Marcial, que está agora en Eurovisión, que están votando agora. Bueno, pois Pepe Coira fixo hai pouco, reconstruiu parte da película con fotogramas e a banda sonora que se conserva, para dar unha idea de como sería aquel documental. Pero, despois da guerra, lóxicamente, o home tiña que vivir, e foi unha estrela de certa importancia no cinema franquista, e, sobre todo, unha película moi famosa que fixo el, que é Los últimos de Filipinas, famosa, sobre todo, por unha manera que canta, yo te diré, que canta Nani Fernández. Bueno, pois, era desta casa, o Toni Román. Tamén fixo nos anos 40 un documental que se chama O Carro, co antropólogo Xaquín Lorenzo. Bueno, Vázquez Gulías, na outra rúa, xa non estamos no Progreso do 19, senón no Paseo, que é a gran arteria do 20, fixo tamén o Hotel Miño, que, como vedes, todos os edificios modernistas estes teñen a característica de que no baixo se puña un comercio, e logo, en altura, se estaban a vivenda, é un estilo ecléctico, que coñen algo da secesión vienesa, algo da Art Nouveau, en fin, pero que lle dan unha fasquía, un aspecto peculiar para a parte nova de Ourense, que ten moitos edificios modernistas. De feito, casi diría que teñe tanto valor o Ourense modernista como medieval, no aspecto de que ten unhas edificacións moi interesantes. Bueno, seguimos no paseo. O único café cantante, ou un dos poucos que sobreviviu importante ao corte da Guerra Civil, foi a Bilbaína, que seguiu actuando hasta aquí, é unha foto dos anos 50. Esta, nos anos 50, pois era o centro musical de Ourense.
aquí veo Antonio Machín, que sabedes que non era Antonio Machín, era Antonio Lugo Machín, pero era ourense. O pai Lugo era un emigrante que foi a Cuba, bueno, igual que Alberto Cortés, é neto dun señor de Punxín, non? Igual que Rubén Blades, o de Máquina Baja, é neto dunha tal Carmen Caravés, que seguramente era de Vigo, non? Bueno, este Antonio Machín fixo unha revolución porque a orquesta que tocaba nun foxo pasou ao padre, non? Entón isto supuxo un cambio enorme dentro do Ourense e aparece aquí unha orquesta nos anos 50 emblemática que son os Irmãos Cudeiro, que eran dunha aldea que se chama Cudeiro, ainda que eran de apelido Iglesias, e que actuaron aquí acompañando a estes artistas importantes que viñan, despois actuaron na Toxa e logo actuaron en Vigo durante 8 anos nun hotel do Hotel Continental. E de feito cambiaron o nome da orquesta e pasou de chamarse Hermanos Cudeiro a chamarse Orquesta Continental. E eu oín, pero seguramente é unha lenda urbana, porque en Ourense son cuidados os mitos urbanos, oín que o ex-alcalde Manuel Soto fora vocalista desta orquesta e que facía unha versión impresionante de Caprices de Nilo, pero non podo documentalo por seguranza porque non encontrei ninguna testemunha que afirme rotundamente. Bueno, hai unha miniatura, se quere ver como era por dentro, hai unha miniatura nun museo do escultor Baltar na plaza de San Cosme e Damián, que fixe unha reproducción de como era este café cantante por dentro. Bueno, aquí temos outro edificio, falamos antes do Banco Simeón, este efectivamente é a casa de Simeón García, que por un lado dá o Progreso e por outro dá o Xardinillo do Padre Feijó, donde empeza o paseo, por lo tanto está no medio das rúas arterias importantes de Ourense. Esta era a típica casa dun almacenista, do almacén que estaba nos baixos, e arriba a vivenda, tamén está feito por Sena Pullols, un arquitecto catalán, e é outro dos edificios que agora pertenece á Diputación, e leva o nome dun amigo meu, compañeiro de bacharelato de universidade, e incluso compañeiro tamén de militancia no Exército das Sombras antifranquista, que foi Marco Valcárcel, agora chamase Centro Marco Valcárcel. Se vades aí, o que encontraredes hoxe é un museo de miniatura do ferrocarril, a parte de exposicións, isto é o que hai permanente, a parte de exposicións varias. Bueno, pasamos á Catedral, porque efectivamente a Catedral de Ourense, ainda que no século XII, máis tardía que de Santiago, e ademais xa está na transición entre o románico e o gótico, entonces as figuras son máis hieráticas, máis ríxidas, etc. Pero, bueno, temos un interés. Aquí temos a portada norte, que dá a Rúa dos Viños, que se chama oficialmente Rúa del Empanto, e que antes se chamaba Rúa da Obra porque era para a catedral, cando se fabricaba a catedral. É a fachada norte, que non é original, excepto solamente son os bordes, os lados, perdón, os laterais, porque nun dos grandes conflitos como Ourense entre o poder secular e o poder eclesiástico, o conde de Benavente queimou a portada. Entón, esta é unha reconstrucción do século XIV. Seguimos na catedral, seguramente. Sí, esta sí, aquí, lástima que está un pouco oscura, esta é a fachada sur, a Praza do Trigo, que para min é a máis bonita, se dades Ourense, recoméndoos. Non trouxe en detalle da iconografía do tímpano, pero para min é a máis bonita das entradas. A Praza do Trigo xa é bonita de por sí, porque a parte da fachada da catedral, a este lado hai un palacete do século XVI, dunha familia importante da época que era a Casa dos Temes, pero na portada hai, como mínimo, dúas cousas moi bonitas, que son unha venatio, unha caza de David cazando alimañas e feras para proteger o rabaño, e unha disputatio, que é un coloquio entre Salomón e a Raíña de Saba, en presencia dun terceiro personaxe, que é Marcolfo, que é o representante dos que malum vivum e corrupti sum, é dicir, é un representante do mal e da corrupción, que a diferencia da Raíña de Saba, que escoita a palabra, digamos, pois este xa é o que nega, o espírito que se nega a conversión. Ambas, todo o conxunto iconográfico está estudiado por o profesor Serafín Moralejo, e recomendo volver ver porque é moi bonito. Bueno, o interior da catedral, este é o Pórtico do Paraíso, unha invitación do de Santiago, como vedes, ten unha policromía sobreposta ao original do século XVIII. As figuras, efectivamente, son parecidas aos músicos do libro do Apocalipse, igual que o de Santiago, pero son máis rígidas, teñen menos movimento, máis hieráticas,
porque aquí xa estamos non na influencia de Mateo, de Santiago, senón na influencia de París e Damiens, que chegou a Santiago a través dos obradoiros de escultura de Burgos. Entón, estamos na transición hacia o gótico. Bueno, o que sí é bonito era tanto do lado da epístola como do Evangelio, os dos lados do altar, son algúns exemplos do que se chama Ars Moriendi, que son os arteros, os túmulos. Este é o túmulo do bispo descoñecido, que ten uns relevos moi bonitos, que para min é o segundo exemplo da Ars Moriendi que teño como favorito, despois, por suposto, do túmulo de Leonor da Guitania, que está na abadía de Fontevraud, en Francia. Bueno, e aquí chegamos a capela, o outro tópico do Santo Cristo da Ponte e da Rúa Fervendo Auga. Esta é unha capela na que traballaron artistas como Domingo de Andrade, como Castro Canseco, como Juan Bautista Celma, na Reixa, pero a capela o que fai é custodiar unha figura que vemos no século XIV, que trouxe o bispo vasco Pérez Mariño de Fisterra. Non se sabe se esta é unha copia ou de Fisterra ou viceversa, pero o que está claro é que é a imaxe religiosa máis importante de Ourense, porque ademais ten pelo natural, o sea que é espeluznante, para un neno vela espeluznante, e ademais di a lenda, como a lenda repetida en outros lugares, que vai un parveiro todas as semanas a novela. Bueno, Blanco Amor ten unha novela que se chama La Catedral del Niño, que precisamente, como a súa nai tiña unha tenda de flores de Organdí na calle Juan de Austria, que está cerca de aquí, entón ele, cando se trataba de xogar cos crillotes na rúa, pois entraba aquí, e claro, quedaba sobrecollido coa imaxe que sufriu un arrebato místico, como que é natural, é unha imaxe que para un neno pequeno resulta intimidatorio. A novela de Blanco Amor ten o seu interés, porque describe toda esta zona de Ourense ben, e ademais, a diferencia das novelas en galego, que están máis ambientadas nos arrabaldos e no mundo popular, aquí fala máis da clase media, da burguesía ouresana, pero é unha novela interesante. Despois falaremos de Blanco Amor. Bueno, volvemos ás pontes, porque o río, se consideramos todas as pontes que hai en Ourense, temos unha historia toda da cidade. A Pontevella que vimos antes é a Ponte Romana, que é a única que había do século XX. Logo había un embarcadeiro que era o Porto Vello, pero onde había ese embarcadeiro fixo esta ponte máis baixa que debes aí, de ferro, que é a Ponte Nova, que se inaugurou en 1918, e que é unha ponte emblemática da era dos enxeñeiros, recorda inmediatamente a Tour Eiffel, etc. Ben, e ao lado, máis arriba, hai unha ponte dos anos 50 que é un viaducto, porque o tren en Ourense, igual que pasou conmigo, sabedes que aquí houve un proxecto de Duarte xa no século XIX, pero que tardou o tempo e outro pouco en chegar o tren. A Ourense chegou no ano 1881 unha locomotora Fulton a que Carlos Enrique lle dedicou un poema blasfemo onde compara a locomotora o Cristo dos tempos modernos que trae o progreso á cidade. Pois esa vía viña, entraba por o Sil, por o barco, por Leones, e viña bordeando o Sil e o Miño, e non entraba no que é o centro de Ourense, pasaba por a outra marxe do río hasta Vigo, e logo había un ramal para Santiago. Bueno, o ramal para Santiago era en Monforte. Entón, nos anos 50, pois faise a vía Zamora-Ourense, que foi un traballo heroico, que morreron muitísima xente de Siricosa, nas minas, porque hai un libro que se chama Os Carrilanos, é un documental que conta esta historia tráxica, que nos tomou moitas vidas, e esa vía tiña que pasar ao río, e entón quixo facer unha ponte que en principio iba a ser de ferro como a ponte de Don Luís do Porto, pero que ao final se fixo así, o viaducto de Fermeo. E aquí temos a ponte deste século, que é a ponte do milenio, que como ven, pois abre Calatrava, a certas pontes da Exposición de Sevilla, é unha escultura no espacio, é unha arquitectura escultural. Ao lado, non se ve, pero aquí máis ao lado, hai outra que é a ponte novísima do Ribeirinho, que é a que se fixo cando o acceso a Vigo xa non era polo progreso, pola carretera de Villa Castelvigo, senón que eran os accesos a Galicia do ministro aquel Fernández de la Mora, e entonces pois pasaba, fixo unha ponte para pasar, que foi a estrada de Vigo como hasta hai pouco, hasta que se fixo a autopista da Ría Baixa. E entón esa ponte dos anos 60
é unha ponte maciza de formigón que recorda o desarrollismo franquista, o estilo é exactamente dos anos 60, pero eu acordo a fazer esa ponte, porque era pequeno e estaba en Ourense, e lembro-me que unha das primeiros recordos que teño é de estar no meu barrio e ver pasar por diante unha recua de burros cargados, cos alforxas cargadas de cantonodados do río, de collos, para reforzar a ponte, e eran transportados por xitanos, desmentindo o tópico da muralla galega, non? O sea, estes traballaron na ponte, non? Na ponte no Visío. Bueno, aquí chegamos ás burgas. Esta é unha burga da Chabasqueira que arderon, e agora mesmo, por incuria do Concello, están sin reabrir, non? Aquí hai, porque a parte da burga do centro, logo toda a ribeira do río, pola marxe dereita, está cheo de aguas de caldas, de aguas termais, que se fixeron recentemente, pois, Álvaro, o mesmo que fixo a Punto do Milenio, Álvaro Varela, fixo tamén os proxectos da Chabasqueira e de Outariz, das terras de Outariz, basándose nos balnearios xaponeses, non? Vedes que teñen unha traza oriental, non? Bueno, antes estas burgas, cando eu era rapaz, que vivía ali, eu nací ao lado, ou criei ao lado, a 100 metros da burga da Chabasqueira, aí o que había era unha casa ruín que viña do século XIX, e un surtidor, onde tamén se iba a despumar os pitos, e logo era unha casa que aproveitaban os marxinais, ou os xitanos, cando viñen, etc. E claro, o que si había no verão era unha invasión de labradores dos concellos limítrofes, da Peroxa, de Amoeiro, de Coles, etc., que eran os bañeses, porque en Ourense, non se di bañista, senón bañese. Entón, baixaban os bañeses, que eran labradores, que en lugar de tomar as augas a Montarizo, os sitios que non podían pagar, pois viñan os barrios, o suburbio da Chabasqueira, realugaban un cuarto do veciño calquera, non? Eu coñecí incluso unha familia que tiña un coche abandonado que xa non funcionaba, un vello Chevrolet na rúa, entón a familia trasladábase e dormía durante un mes no coche e alugaba os cuartos aos bañeses, non? E o que hai que dicir dos bañeses é que paradóxicamente non se bañaban, porque o que facían os saberes con os arreglos daquela época, o sabor mesmo, consideraban que a auga desgasta, igual que desgasta as pedras, pensaba que era moi perxudicial para xente, non? E entón, o que facían os bañeses era meter os pés reumáticos no charco, logo tapaban unha manta para absorber o vapor, de tal maneira que unha persoa que pasase en 1962 por este parase, o que vían era un coriñal enorme de cantos rodados e 300 ou 400 mantas, non? Por a vida do río. Aquí este é o liceo, como falaba antes, o liceo que é o de Sano, onde se fan actos parecidos aos que temos aquí. É un palacete do século XVI tamén. No século XVI non sei por que apareceron no entorno da Catedral de Ourense varios palacetes renacentistas. Este é dos Ocavalladares, e desde o século XIX pois é o liceo. Imita un claustro eclesiástico, como vedes. Agora ten no proxecto actual ten unha claraboia, pero no principio era aberto incluso, non? E logo a decoración pois é decoración italianizante de todos os casinos, non? Pero aí abaixo tamén ten un friso que non se ve de todo alrededor de pinturas costumistas que tamén vinculan a Ourense con Vigo, porque o autor das pinturas é Ramón Buch Buet, que supoño que era un vigués de orixe catalán, igual que os outros prohombres da industria da cerradura. Bueno, aquí foi onde se fixo a primeira película en Ourense, que foi unha película de Charlot, con gran oposición porque o cine era unha cousa pecadora na época, e entón houve moita oposición por parte eclesiástica. Isto contou unha novela Casares que se chama Ilustrísima, non? E aquí fixeronse moitas exposicións de pinturas. Hai un fondo de pintores moi interesante aquí, de artistiña de Ourense, non? E agora vamos a pasar ao tema dos artistas de Ourense. Bueno, aquí temos a puxen por poñer, porque hai, a ver, sabedes que en Ourense hai unha cousa moi rara, que é que na Belle Époque, xa nos anos 20 e 30, chamouse Llanteras de Galicia, como hai hipérbole, evidente, non? Pois porque había moitos escritores, a Sebastián Oso, Otero Pedrallo, etc., Risco, Castelao, Florentino Cuevillas, e despois, por guerra, apareceu unha xeración de artistas plásticos, grupos de artistiñas, que se reunían nun café chamado Voltaire, irónicamente, recordando os dadaístas, o cabaret Voltaire, onde se xuntaban os dadaístas en Zurich,
alrededor de Vicente Risco, que era moi conservador en política, pero avanzado no tema estético, entón ali formou con a estatura de Risco, estaba Quesada, estaba Virgilio, estaba de Dios, estaba un pintor que non era Oresano, pero que se casou ali, que era de Goián, que era Xavier Pousa, estaban os escultores Francisco Manzano, o escultor Luciños, que é dun concello de Lugo, limítrofe con Ourense, formouse. Entón, a pregunta é, como é que nunha cidade tan pequena, porque xa digo, nos anos 20 nos tiña 40.000 habitantes, ainda 100.000, como é posible que aparecera esa floración artística? E entón, aí sí que hai un paradoxo, non? Risco, o Vicente Risco explicaba dicindo que o problema é que nas cidades tan pequenas os espíritus neumáticos, que dice o sea, a xente espiritual que non é filistea, que ten inquietudes, etc., ten cegado varios caminos. Por exemplo, non pode ser nin delincuente nin revolucionario. Entón, o único que lle queda é ser artista. Esta é unha posible explicación que non é tan disparatada, porque un señor que fixe un tratado moi importante, que é John Simbel, que se chama A cidade da vida do espírito, di que Atenas é unha cidade relativamente pequena, non? E, sin embargo, creou o que é o xeral humano, o sea, a cultura universal, prácticamente, non? Entón, a tese dele é por que creou unha cidade tan pequena se creou a cultura universal? É dicir, porque había, coincidiron uns caracteres, uns individuos con unha forte personalidade moi individual, é moi singular, é unha cidade que os constreñía, que os limitaba. Entón, podemos dicir que toda Platón, Aristóteles e todos os artistas gregos veñen de o que fixeron foi, digamos, ilustrar un adaxio latino que di hace Augusta per Angusta, a resultados sublimes por camiños estreitos, non? Algo disso hai porque en Ourense, nos anos 50, cando a xente se divertía, a maioría, na bilbaína, escoitando a Torre Machín, pois o noso poeta José Ángel Valente, que só estudo en Ourense, que va a camiño hasta 17 anos, pois escribiu unha visión da cidade totalmente distinta. É que di así: pequeña ciudad sórdida, perdida, municipal, oscura. Yo nací provinciano en los domingos de desigual memoria. Nací en una oscura ratonera vacía. Ha sido a Dios como un trapecio a punto de infinitamente arrojar hacia el mar. É dicir, que posiblemente Valente naceu contra Ourense tamén, igual que os artistas ourensanos, cousa que, por outra parte, é bastante lógica, porque casi todos os ourensanos, sexan artistas ou non, padecen un mal que creo que técnicamente se chama dromomanía, e que consiste en sair correndo do sitio onde estás. Neste caso, de Ourense, eso, a parte das cuestións económicas, a diáspora ourensana tamén pode ter algo de idiosincrático, porque hai unha lenda no Miño, que é a lenda da Ana Manana, que é unha degeneración da lenda da ninfa grega, onde pasa un señor por ali e se encontra cunha ninfa, un espírito das augas, e entón esta dille: mira que teño unha fame e tal, que vives aquí cerca. Sí, pois mira, traen un pan, se pode ser, pero ten que ser un pan que teña 4 pitorros para arriba, que ten que ser blanco, que ten 4 pitorros. Entón, o dixo: vou á casa, pero xa veremos se vai ou non hai, non? Entón, chegou á casa e tiña un pan trigo casualmente de 4 pitorros. Entón, regresou onde a ninfa, pero como por o camiño tamén lle pegou a fame, comeu un dos pitorros. Entón, cando lle entregou o pan a ninfa, ela transformou un cabalo, pero de 3 patas, un cabalo coxo. E entón, automáticamente, botou unha maldición, disimulou, dixo, pilla unha intención e tal, regalou un cinto para a muller, pero o home, afortunadamente, desconfiou, atou o cinto a un árbore, e o cinto converteuse en un círculo de lume que xa moscou o árbore redondamente, é dicir, que era vengativa a esta ninfa que se chama Ana Banana, pero o que me interesa a mí, ainda que o cabalo non tiña alas, isto quere dicir que desde o Pegaso en Grecia hasta Ourense perdeu as alas, non? Pero estamos no mito de Pegaso, estamos na manía de ninfas, que a pesar de revolucionarios que atribuyen a ninfas unha manía sexual, o que queren a ninfas é deixar. E as ninfas ourensanas non son ninguna excepción. E os ourensanos en xeral somos como Ana Manana, estamos esperando que pase un cabalo branco de calquera color para marchar. Bueno, seguimos porque se non nos razón. Vamos a seguir dentro unhas cuantas. Este é Arturo Baltar, ou das miniaturas que falamos antes. Hai na Plaza de San Colme, San Damián, hai un Belén precioso que feito por ele, que é unha
está basado na imaxe da provincia de Ourense, pero que, por suposto, supoño que lo fixo porque foi a Roma, e cando en Roma vas hacia o Coliseo á dereita, está a iglesia de Cosimo e Damiano, onde, se botas un euro, pois ves un Belén napolitano espléndido, non? Entonces, quizá Baltar foi a Roma e quiso facer o Ourense un Baltar, unha en terracota, un Belén que efectivamente é magnífico. Bueno, aquí temos un cineasta, o cineasta ourensano máis importante, que o que pasa que é de Cartelle, que é Carlos Velo, pero que fixo as películas en México, igual que Buñuel e outros exiliados. Ele ten dúas películas, por lo menos, moi interesantes, un é Torero e a outra é Pedro Páramo, que é unha ilustración da novela de Rulfo. Seguimos. Bueno, aquí está Branco Amor, que xa falamos, que é un dos escritores que é máis interesante para coñecer Ourense, porque a pesar de que marchou 12 anos para Argentina, igual que lle pasou a Joyce con Dublín, que marchou para Trieste, pero sempre escribiu sobre Dublín, nunca saliu de Dublín. E Branco Amor tamén marchou de Ourense, pero coa imaginación sempre seguiu na cidade. Aquí temos a Risco, que é o contrapunto. O Risco tamén escribiu unha novela que é o Porco de Pé, pero dun punto de vista diferente, como era Risco, que era un señor representante da Revolución Conservadora dos anos 30, non? Entón era un home hostil ás cidades, non? Para ele as cidades era unha invención de Caín. Entón o que presenta aí é un Ourense que é un pélago de vicios e de personaxes que sin espírito, non? Concretamente o personaxe principal, que é o alcalde Maragato, pois é, efectivamente, un filisteo, un señor que carece completamente de tacto, de cultura e de sensibilidade, non? É unha imaxe, digamos, hiperbólica do tendeiro, non? Bueno, aquí temos outro escritor menor, porque agora hai escritores maiores e menores. Este é un crego que é Antonio Risotto, que trouxe influencias da súa época, tuvo obras en Madrid que lle representou María Guerrero, aparece nas memorias de Rafael Canselos Asens, nos cafés de Madrid modernistas, de Pombo, etc. E aparece en Pío Baroja. Pío Baroja, o que di é, cando cita de Antonio Rei Soto, aquel curita gallego que, aquí hai unha palabra que empeza por J, tamén, non? É dicir, efectivamente, é un señor que, como diría Risco, porque Risco considera que os pecadores, Risco é un ultracatólico, non? Pero considera que os pecadores realmente honran a Deus porque aceptan os seus dons, mentres que quen son realmente malditos son os puritanos que se negan a disfrutar dos dons de Deus. Este Rei Soto disfrutaba de todos os bens deste mundo, como vamos a ver na seguinte imaxe, que, esta é a Praza do Ferro, o todo rico máis bonito de Ourense, que aquí empeza a Rúa de Santo Domingo, que é unha rúa que se fixo no século XVII, só se conserva a iglesia de Santo Domingo, pero en esta rúa está o pazo dunha señora que foi importante en Ourense e que vai vir a continuación, que é Angelita Varela, marquesa da Traballa Bermeja. O título comprou no mercado negro dos títulos, non vou deixar de impresionar por ele. Esta señora é filla dun emigrante que se fixo na Argentina, Ramón Santamarina, que marchou de Polizón con 16 anos, e resulta que é un prócer, fixose un prócer carretando con mulas, de tal maneira que nunha cidade argentina da provincia de Buenos Aires, que é Tandil, ten unha estatua no medio, e tuvo dous fillos que foron ministros da República Argentina. Pero esta rapaza, esta filla, que morreu ya no parto, e entón mandou unha por Ourense cunha irmá, entón criouse en Ourense, e quedouse na nosa cidade, e converteuse primeiro na Belle Époque nunha patrocinadora, nunha mecenas, digamos, dos artistiñas, non? Risco iba a facer organizar as veladas, teatrales, etc. Na posguerra tuvo un papel controvertido porque ofreceu unha recompensa pola cabeza de Benigno Álvarez, que era un republicano fuxido, que morreu sin que o capturase nas Serras de Samaveda, sin que ninguén cobrou a recompensa, e despois foi a mecenas e a patrocinadora, e a maledicencia di que algo máis do anterior Antonio Risotto. Antonio Risotto, que era un charlista e un seductor, etc., pois acompañaron toda a vida, sobre todo porque ela quedou viuda nova, e entón esta marquesa de Traballa Bermeja ten moito que ver cun padre de Ourense que se chama Couto, porque ela donou os terrenos para o Colegio do Santo Ángel, e unha parroquia moderna que se fixo aí, que é a parroquia de Fátima. Bueno, aquí temos a torre. Este é o emblema da cidade dos anos 60. É unha cidade na que estaba emigrado 57% da poboación activa de Ourense. Cuidado, entre 18 e 75 anos en edad de traballar, porque Ourense non é que tuera emigración, tuera unha emigración brutal, non? E entón, as divisas dos emigrantes permitiron que a Caixa de Aforros e a Diputación e o Concello
que estaban gobernadas por un biunvirato. Había o presidente de Diputación, era Antonio Alés Reilén, arquitecto, que era presidente da Diputación e presidente da Caixa de Aforros. E logo estaba Ricardo Martín Esperanza, que era alcalde e director da Caixa de Aforros. Entón, estes dous señores son os que modelaron a cidade dos anos 60, fixaron a torre, fixaron o colexio dos maristas, ou promoveron a industria da época, promoveron hasta a cervexa, había unha cervexa San Martín na época que era promovida por eles, e fixaron todo o que é o Ourense que vemos do desarrollismo, está feito nesta época, todo basado no tema da migración. O tema da migración é moi importante porque a miña nai emigrou co Instituto Nacional de Migración nesta época a Suiza, e foi nunha expedición que era un tren que organizaba o propio Instituto Nacional de Migración, donde levaban un montón de mulleres, neste caso eran 400 ou 500 mulleres para traballar nos hoteles suizos, e iban a Madrid, a Estación do Norte. No tempo había que ir a Estación do Norte, depois ir a enlazar con outra estación, e ali veo un guía e dixo: teñen ustedes a comida en tal restaurante, e logo na outra estación sai o tren para Irún a tal hora, non? Pero claro, que pasou? Que o home coñeu o coche e arrancou, e entón estas mulleres que nunca saían de Ourense, de repente todo o pánico de perderse na gran cidade, e empezaron a perseguir o guía, e como o guía parou nun semáforo, que sabes, entón de repente atascaron o tráfico, porque iba un coche e 500 mulleres detrás correndo pela avenida. Entón, claro, o home escoitou mirou para atrás e viu unha escena trágica e a vez cómica, porque é a escena que era de Buster Keaton con 500 novias correndo atrás dele, non? Bueno, pois estas emigrantes son as que mandaron os francos suizos, que lle debemos a torre, porque non foi a Franco de Ferrol, foi o Franco suizo, que lle debemos a torre deste 19 pisos, na que, por certo, estaba o estivo Ateneo de Ourense, sempre, era a sede tamén, a sede do Ateneo. Bueno, eu coñecín o arquitecto, porque o presidente da Diputación e presidente da Caixa de Aforros era o arquitecto e adxudicouse a obra da torre a si mesmo, que era Antonio Alés Reilén, que era Marqués de Altagracia, que foi o que fixo a torre. Eu coñecín este Marqués de Altagracia porque era un neno pequeno e había unha cousa da Diputación que se chamaba para niños buenos estudiantes, que te chamaba e regalaban un premio metálico pequeno, invitaban a comer a Rexidora, que era un restaurante de luxo da época, e tamén che daban un libro, un clásico da literatura infanto-juvenil, que se titulaba "¿Qué hay mejor de la raza rubia gallega en la rama de la Diputación?". Sigue. Bueno, aquí, por fazer unha pasada deportiva, este é o Club Deportivo Ourense nos anos 50, realmente o mellor futbolista de Ourense é un tal Carlos Couceiro Gómez, alias Pataco, dos anos 60, que era dun barrio de Wichita, barrio baixo, chamado así por a película Wichita, Cidades en Lei, e que era o clásico futbolista tipo sudamericano, un xenio nacido das favelas, e que non triunfou porque foi o Atlético de Madrid, non lle foi ben, pero que no Ourense estivo un ano inteiro imbatido o equipo, porque non foi na terceira división, por suposto. Se non é Pataco, o mellor xogador ourensano é un tal Xosé Macía Arias, que era Pepe, o extremo esquerdo do Salto de Pelé, que era fillo dunha señora de Berín e dun señor de Inde. Pero claro, xa é un oriundo, non é propiamente interesante. Aquí temos unha pasada musical, o Camallo José Domínguez, o cantante de Los Suaves, que é o noso emblema musical, hasta lle dedicaron precisamente unha rúa ou de unha plaza cerca da catedral, e que é un señor que coñece, un amigo meu, e aprecio. Ahora, que algúns, se estades aquí algúns que estamos nos anos 70 na loita estudiantil da transición, que recordades que naquela época era un membro da Brigada Político-Social franquista, era que traballaba co nome de Ayala, porque a Pelambrera, que xa tiña a mesma, era parecida a Ayala que era un xogador do Atlético de Madrid. Entonces, cando entraba en as asambleas de estudiantes, todo o mundo grababa disolución das forzas represivas. Quen diría que despois iba a ser un rockero, uns anos máis tarde, casi un artista maldito, non? Como era. Sí. Bueno, aquí temos, para terminar, en homenaxe aquí ao meu amigo, puxenlle unha capela que é a romería máis emblemática de Ourense, que os ourensanos iban a pé, porque queda cerca da cidade, e iban ofrecidos cando tiñan marrugas ou cousas parecidas, que é a capela de San Benitiño da Cova do Lobo, non? Pero se trata de un culto cristiano que está sobre un culto pagano, porque antes, ao lado, hai unha pedra de cerca, un peredo que se chama Peredo do Tangarano,
que é un culto lítico ancestral onde a xente que tiña un fillo raquítico ou poliomielítico ou que tiña algún problema, que se dicía que tiña o tangaranio, levaba o neno ali, metíano por era unha cova que tiña entrada e saída, metíano por un lado, salía por outra, e en teoría debería salir curado. Cruz Enríquez, que era un señor enemigo da Iglesia oficial, pero tamén das creencias populares, porque era unha especie de evangelista e de masón, moi puritano con estas cousas, ten un poema onde censura isto e di: San Benito da Cova do Lobo ten como un penedo furado de tan rara virtude ortopédica que é o asombro do mundo cristiano. Cando nace un niño tolleito, seus parentes ofrecen o santo e metido nun gueipo de bimbio, alá o levan a festa en chegando. Os doblados da boca da pena que lle collen do lado do outro lado, din a nai e a madriña do renco pola gorxa da pedra pasando. Ten conta Santiño, do velho Tangaraño, do anticho deixo te volvemos a. Bueno, a mí non me valeu, a pesar de que o Santiño é o meu patrón, non me valeu. Pero, de todas maneiras, non son tan severo como Cruz Enríquez co San Benitiño, porque sí que curou as romas. Cando era neno, e fun ali con unha fe absoluta, cando tes 6 anos, non é que teña fe, é que tes a seguranza de que vas curar. E entón, teño que dicir que, en efecto, que me curou as romas, así que penso que se excedeu o risco, o digo, pero Cruz, o ser tan severo con o noso povo. E como isto dixo, porque se quedan fazer unha pregunta, é que eu teño que marchar a noite, non? Entón, estes 15 minutos de coloquio, eu penso que todos entramos tangaraños. Penso que a palabra que antes decía, a ferramenta que tuve, eu estaba imaginando agora os alumnos que tuvo toda a vida, que tuveron un placer e un milagre telo de profesor. A ver se alguén quere hacer unha pregunta, por favor, que sea breve. O felicito pola conferencia porque vamos, non parei de rir e de tomar apuntes. Maravilloso. Moitas gracias tamén ao Ateneo por traer a vostede. Eu debí entender mal, porque eu que entendí que a conferencia iba ao ouro do Ourense. Esperaba que me falara algo do ouro, pero entón non quedará outro día. Non, é moi breve. Eu escribí un libro que se chama Ouro do Ourense, que titulei así, entón tamén expuxo o título aquí, e puxo o título por unha razón, porque o escritor Borges di: la palabra Oriente contiene el oro, ¿no? E a palabra Ourense tamén, ¿no? O sea, que ten moi... Pero claro, o ouro de Ourense non é o ouro das bebidas de ouro, dos placeres que había no Sila e no Miño, que ata o século XIX había oureanas, as mulleres que iban a peneirar ao río. Non é ese ouro. O ouro de Ourense son os seus artistas, os que acabo de comentar, os artistiñas, ou se temos algún ouro, son os escritores, os pintores, etc. Porque, bueno, algún empresario tamén ouro, Franqueira, deixei iso que non é a minha especialidade, pero hai tamén o Barreiros, o Franqueira, etc. Pero, bueno, non houve moitos empresarios en Ourense porque o mundo labrego é un pouco refractario o que é a innovación, digamos, que requiere o capitalismo. O capitalismo requiere innovación constante, dominio da natureza, cambio e tal, e o ideal do labrego é o eterno retorno da sazón, da colleita. Entonces, que pasa? Que os poucos empresarios que houve en Ourense, moitos deles, proceden de oficios ambulantes. Por exemplo, os antepasados de Barreiros eran vendedores de peneiras para feiras. E os antepasados de Secundino Feijóo, que foi un gran empresario do circo, que chegou a ter o Circo Príncipe de Madrid, eran dunha vila de Villanueva dos Infantes que eran zapateiros e músicos ambulantes. Entón, digamos que sacando os oficios ambulantes, pois Ourense produciu un pouco, excepto Franqueira. Sí. Outra pregunta? Comigo non sei, non fai falta comigo. Eu hai outro. Vamos a ver, ahora que está... Socio. A ver. Socio, non me preguntas. Sí, eu hai outro.